campo como un cabrón, escordaduras nos ollos e no corazón. Antes de rematalos, ounteu as mimosas perdidas de febreiro, as mimosas invasoras, amarelas como chapis, arrecenden e arrecenderon. Son bonitas, todas son bonitas, mas esqueceronse. Quedaron penedos, pedras e grava, graves tons e sons inesquecibles, de mimosas esquecidas, ademais do gris das pedras no camiño, e nos camiños, e nas casas, e nos corazóns, de pedra, solitariamente sólidos, quedan piñeiros a medio queimar, dos que caen piñas arreboladizas, como granadas sen paixón ninguna, sobre as nosas cabezas, cheas de bultos, golpeando incesantemente. Agromou a primavera. Demasiado tarde, houve novamente un grande inverno mesopotámico. Quizáis auga morna termal. Que o que pasa? Que me pasa? Que pasou? Que pasará? Fai que pase. Que me pasou? En Santa Valla dos Peares, cando me estaba a formar ben pequeno, absorbendo as emocións e o veneno da morte en décadas personificada nunha persoa enchufada que non querían morrer. Estaba exiliado nesa aldea por un parto de grandes afectos e unha casa nova agardaba, na que permaneceu o de sempre. Como vin chover naquela casa da aldea, espetada a chuvia nos cristais. Houbo quen tivo medo, quizáis non tanto como a mí. Todo se arranxou, botando terra a podremia, que ainda cheira agora. E agora, que pasa? Agromou a primavera, demasiado tarde. Veñen furacáns do oeste, veñen desprazados en auga do sur, veñen ondas gigantes que nos lavarán o cerebro, ainda máis. Tenemos que surfear apocalipse, saltando de satélite en satélite, caernos a lúa en riba, ainda que sexa do río, ainda que sexa do mar. E o mar, quen nos foi levar? Levan maiores e a súa memoria, que non é memoria RAM, e os comprimidos traumáticos formaron lagoas no meu benestar. Os da miña estirpe están desquiciadas, menos o maior, preparado para a morte, case desde neno. O caos apoderase das nosas células, non fan falla virus, para que mutemos polo forno. A dureza e a aspereza simúlanse con redes e flores. As feridas da terra son innumerables. Quizáis teñan cura, quizáis non a teñan. Non sei nada de verdade, pero non quero silencio, non o quero. Prefiro farfullar, ascoitar os sonidos dos meus oídos, repletos de frecuencias inhumanas, e púsenme a lembrar que estiven, sí, exiliado. Fui o verdadeiro exiliado da época de Franco, con menos de 3 anos, e aprendín a desconfiar moi cedo. Tería que elaborar discursos desde hai moitos anos, como os deses e esas que desexan a extinción, pero non a desexo. Desexo a fin da dominación, que chegará ao agromar a primavera. Quizáis demasiado tarde, quizáis acontece a fin do mundo, quizáis estou na derradeira cidade,
na derradeira cidade do mundo, ademais no seu barrio maldito, focalizado por racistas e asesinos. Non entendo nada. Os medios aplanan, saturan, desganan. Os medos bloquean, paralizan, esmagan. E non podemos tocarnos nin siquiera na cama. Ollo o meu aillamento de cemento nas moas ata dentro da casa, e de que podo camiñar polo momento só vexo formigón cemiterio e xente producindo nesta barbarie para os beneficios dos de sempre, que nin siquiera queren repartir as faragullas. Son os que queren ser inmortais, os aterrorizados pola peste, nos seus castelos, nos seus carros, con cristais afumados, de contrasinais, para poder escapar onde lles pete. A fin do mundo acontece ou non acontece. Un skater pasa, rompendo o toque de queda, e a revolución non será televisada. A revolución hormonal secuestrada. Dos nenos que non dan vivido nada, dos nenos sofocados por máscaras de indecencia e de frío nas fiestras, a terse as consecuencias. Uns ollos brillan, dopados de poder. Os xestores van perdendo os papéis. Todos e todas perdemos os papéis. Hai moreas de xente con caxatas e moreas de cataratas non operadas. Arrinconome unha moa pola insoportable dor de 4 días de infame terror. Apretar e apretar os dentes de rabia pola noite, pero tamén polo día. Presións por todos os costados. E pasei a acción. Sí, por non soportar máis a situación de non consultar con algo toda esta rabia acumulada e coagulada no cerebro e no corazón. A gata coxa, estreo lentes, sirenas dementes, silencios das xentes, falar en código morse. Empregando canles diferentes. Os poucos son tantos consellos e cuestionarios. Miña nai, miña naiciña, non che poido ver, case nunca, porque non me deixa lei. Regando as plantas tamén me la paso. E cando estou desesperado, tiro para arriba ou tiro para baixo. Pero que pasa? Non o sei. Seino? Non. Sábeno? Sábeno? Non. Non teño medo, pero estou canso, sen desfalecer. Mudei de tabaco e como moi ben. A compi atúrame. E se non matura, faimo saber. Pero ven a primavera ou non ven. Ou se chegou para todas e eu sin saber. A xente crea, eu creo, mas non teño fe. Asiste unha maga unha vez ao mes. Fotografío cachos, retallos da cidade e comecei a escribir. Se nos confinan de novo, vou escribir ata unha novela rosa negra moi experimental, de probeta, de neno probeta, en Santa Vela dos Peares do actual presidente da Xunta, dos Peares que se le están caendo a civilización occidental, América colosal, a Europa fascista e racista, que non se quere mesturar, pero que escava na terra polo mineral preciso e precioso na África Central. Canta hipocresía de dúas velocidades, canta fútbol sen público, canta volta a España por Galiza, canta dron e helicóptero solto, cantas pandeiretas recheas
de chocolate, chocolate de ouro, do rei Midas, de Arabia Saudí. Canta Siria, canta Palestina, canta muller dentro de paredes, enchida de tabiques, coadores e reladores de relá. Canta loita tamén da muller, canta revolución como primavera, lilás, morada e violeta. Canto rapaces aínda se bican, rapaces con barba e rapazas con barba. Canto cancro, canto inverno, cantas proclamas fascistas, canto ping-pong e canta execución, canta policía de móvil, policía de balcón, policía na rúa e militar rastreador. Cantos cans levan aos seus donos, cantas garzas e corvos mariños, cantas desfeitas no monte, cantas cadeira dando voltas, canto control social e virtual, canta mentira e onomatopeia rastreira, canto fume de novembro. Na miña rúa pasaron os gaiteiros, escoltados pola policía local. Ninguén acompañaba a esa procesión funeral. Cantos contagios de odio. Soa novamente o skater. Son as 3 da mañá. Escribí moitas letras, unhas tras outras. Sabe un canso demais. Teño que fumar e deitar, confundido nos oídos, coa ladaíña da fin do mundo, nesta derradeira cidade, que foi a primeira onde nos roubaron a primavera, deste outono con calor, e risco de treboadas tropicais, os ollos como a concas de ollos. Con azúcar glass desgasificadas. Cando tardará? Pronto, prontiño. A volta da esquina está a superficie. Aluaremos en minutos. Saca rolla de cava ou champaña. Desen unha hidromasaxe. Nun plis-plas virá. Ding dong, ding, algo de non sei que. Alcumado non sei canto, chamado Cyberburgo Bullía, instalación que eternidade, máis alá estará o mar. Pesadelos e suores saíron oestes e lestes, moitos sures e ningún norte. Virus con B e cianobacterias con V. Conspiranoias e paranoias, ponderacións e exageracións, unha única red común, o delirio e a esquizofrenia. Francotiradores nos tellados, policía na cabeza e no cuarto de baño. Abrín a caixa de Pandoro e sobín sombras que se movían polo vento e polo aire. Abrín a caixa de Pandoro e todos botaron a rir e todas botaron a rir. Abrín a caixa de Pandoro e seguín un lóstrego de sufrimento que se introduciu nos meus ollos e paralizáronse por completo. Pero hai que dicir, para a información de quen teña curiosidade, que a caixa existe, e Pandoro tamén. É pan duro de rillar, o que dispensan no inferno, mas o inferno existe, para quen quera ver a caixa de Pandoro, e descender do estado de lucidez estacionaria, de felicidade que ten fin, de ebria alegría.
o de suposta gordura. Sempre está agarrando a caixa de Pandora. Non é invento nin mentira, é unha forma de ver o mundo como outras moitas, con grandes verdades para quen as queira aceptar. Desde logo está enchida de dor e sufrimento a caixa de Pandora. A caixa de Pandora, alucinarás con ela. Verás todo moi claro e moi oscuro ao mesmo tempo. Todo roto, vento na fronte, engurras na chuvia, supos e marcos, introducindo os esquís na treboada, as efémeras no cristal, a cascadura máis do ovo esnaquizado no chão, permanece minutos na miña vista, con moscas que a trapacleta, a pata coxa, crevou confinada, nun recóndito recuncho da tarima flotante, con aquela imperfección da violencia, a carreira nun quiz, para diante e para atrás, sentado procuro, psicótico, a explicación, coas 4 gatas e a espiral o fundamento da terra plana, que se Antártida ao oeste, que se Oceanía debaixo da mesa, onde está depositada a cinza. Faime citar para os libros, algúns lidos dun tirón, cedo pola mañá, 2 meses, holidays into my body, órganos sexuais e asexuais colgando e pendurando como reloxos da miña alma intemporal, enchida de alimentos precisos coas franxas horarias do meu cabelo longo. Baby, que racedo, un campo de festas en polvo, bailes entre as parellas de kilómetros de distancia, tosos, paseos cara ao sol, hostes en verso, ollar pan na manteiga, ríos en salto, peares, quilombos sin patios, tren rural, bodegas, reporos, folleteiros, terras, auga, ruralidade. Non estiven, mas estou, baby. A gata comeu os chouriços, metera no saco, foi parar ao río e voltou. Cousas de meigas, cousas de cans que foron cos lobos, e noites de lúa chea. Laranxeiras e fontes de cor verde, a fogueira do barranco, baby. Unha cuba, unha cepa, non son o mesmo que un cubo e un cepo. A cara da cebilla verde, como os fectos verdes, e os concostros percórense co suor para ir ver as mozas de Palleiro. 4 concellos, 2 provincias, montañas, mañás, lente morto, un porco comeu das cenas a un meniño, enterrado vivo ao corpo. Baby, cociña de ferro, cociña económica, chan de terra nas casas,
primitivismo matriarcal, from evento, radios funerais, a cultura da morte en branco e negro, formigas, lendimas, castañas, baby, lameiros, lamiñas, costas unidas, arroxarse a mente no corazón nun puño, espetar o puño ao carballo, escarallarse, voltar a cidade, voltar a aldea, sentarse no ferrobús, a mendigar oracións, baby, marinar mulleres tras a malla, agocharse nas toupeiras, o medio gris, o respecto á autoridade, a capital, Madrid, senanseísmos, embarrancar e auga da traída, América sensacións, familias numerosas, 7 tazas de caldo, se non hai pan, cómese bica, baby. Cemiterios do señor cura, de Jesusa Susana, de Fina Josefa, de Fame Famentas, do Ministerio de Fomento, Obras Públicas, Morrer pola Patria, polvoretas, sardines en lata, fogueiras na madrugada, a desgraza de perder as guerras e non gañadas. Baby. Na memoria fluorescente, penso nela beira do río, nun paseíño, pasando pola pontiña, razando el, delirando eu, amosendo o meu camiño, e ao final, en leiro o río é veloso, é bello e caudaloso, microase de paz, folgos e descanso, en leiro ou no canón, extremos do mesmo iceberg, auga e camiños, consellos e ánimo de vida, sangue infectada de nós, herdanza natural, paisaxe brutal, de case 90 anos. Non hai auga para tanta pilula. Isto era unha pintada. Pan, leite, area, cerveza, 4 elementos para un día de novembro, preludio da cita para unha cabeza envolvida en mareas, intoxicada de si mesma castración. Pan, leite, area, cerveza, reivindicacións prioritarias para estes tempos de crise, eterna crise, crisis minusválidas, ortopédicas, agropecuarias e acuarias, tanto que chove de contado, e de contado traerás os elementos do supermercado, tanto que o meu nervio ciático tomba de lado, aquí, pegado, dedos no teclado, implorando a Santa Tecla que non traia xeados, nin menta, nin pimenta, nin champán, pan, leite, area e cerveza. Volverás co necesario para os tempos salvaxes da gardá, en pan, en un verán pasado e acordado. Xa soa a porta do portal non te veren sin escaleiras, que subes, que soa o peso da túa cómpara, esta mañá de outono. Pan, leite, area e cerveza, atende, que nos vende e vendernos.
Duas máis e da José Chuy. Buenas noches. Perfecto.